fose un matrimonio de xubilados formado por Roque e Marisa. Marisa é do Buelo e Roque de San Martiño, pero marcharon para Suiza para poder traballar. Marisa marchou co seu pai e ca súa irmá para traballar nunha fábrica de grifos e Roque foi solo e ali traballou de fontaneiro. Marisa ao principio vivía en Carús co seu pai e ca súa irmá e Roque nun hotel. Coñecéronse na primeira festa da xuventude, o carneiro ao espeto, e agora xa teñen un fillo e dous netos. A vida en Suiza é moi cara. Ginebra ten moitos lugares interesantes para visitar, como Mont Blanc, un reloxo de flores, un lago, a cidade bella e o castillo do Chillón. As comidas típicas son o chocolate, o fondue, a raclette, o queixo e hai moita variedade de embutidos. Gustounos moito esta visita e aprendemos moito.